A reforma legal que limita a velocidade de circulación dos vehículos nas zonas urbanas, entrou hoxe en vigor e vai afectar a práctica totalidade das rúas do Carballiño. No Carballiño, as modificacións afectarán a numerosas zonas, case na totalidade da vila. A nova normativa establece que os límites de velocidade xenéricos en zona urbana a 20 km hora en vías que dispoñan de plataforma única de calzada e beira rúa. Pois o Carballiño afecta lle como a outros lados, en principio. Non? Nos temos en calles que ten que ter unha velocidade máxima de 20, solamente 3, das cales unha xa está regulada, que é a zona da Alameda. Esta zona da Alameda sería Curros Enríquez e sería Rúa dos Canteiros, que son aquelas calles que teñen a calzada a mesma altura que a acera. Neste suposto son calles con velocidade máxima de 20. Deberán pasar a 30 km hora as vías dun único carril por sentido de circulación fronte aos anteriores 50 km, son a maioría. Logo, temos prácticamente todas as calles que de sentido único ou que quedan rúas a 30, e esas, pois, hai unhas cuantas. A que pode máis chamar a atención, pois, son as calles grandes, en realidad, con calzadas anchas, como pode ser Besto Bamonde ou até o Pedrallo, que son, son sentido único, pero bueno, son calles moi grandes con calzadas, bueno, que se pode, con calzadas de 50, en principio tampouco podía parecer excesiva, pero bueno, quedan rúas a 30. E continuarán a 50 km hora as vías de 2 ou máis carrís por sentido de circulación. Afectan o Carballiño só a medio tramo da avenida 25 de Xullo. Prevé o decreto este as calles que quedan para 50 km por hora, pois son aquelas calles que teñen unha calzada con dous carriles. A calzada é onde van os carriles, unha calzada con dous carriles, un para allá e outro para cá, ou unha calzada con dous carriles, dous para un lado e dous para outro sentido. Aquí en Carballiño solamente temos un que a 25 de Xullo, que desde a confluencia con a Torre Pedrallo, hasta a Fuchera, para entendernos, hasta Catro Camiños. É un tramo e a mitad da calle, coa cual entendo que Fomento optará porque sea toda a travesía desde a rotonda de entrada do Gais hasta salindo de Carballiño, hasta con lugar, que sea todo de 30, non? Polo de agora, no Carballiño non poderán entrar en vigor ata que as administracións competentes remitan a sinalización e sexa colocada, polo que as sancións aínda non serán efectivas. De momento as señales están mal, están mal postas, porque aquelas calles que estaban rúas a 50 siguen a 50 e moitas delas xa son a 30, e é certo que non se pode de momento exigir nada. Non se pode sancionar, pois evidentemente hasta que se vai adecuando a señales a nova normativa non se pode exigir nada, non? E adecuar as señales a nova normativa pois depende non só do Concello de Carballiño, depende tamén da Xunta de Galicia, da Diputación e de Fomento. E hai que recordar que calles moi, moi urbanas, como poden ser Carlos Otelo, son calles da Cotó, da antigo Cotó, da Consellería de Infraestructuras, ahora mesmo. Por exemplo, unha pequena Compostela, que é unha calle enorme, de casi 2 km, pois depende tamén da Xunta de Galicia. Outras da Diputación, a que vai para Mesego, a Avenida de Galicia. Outras de Fomento, como pode ser a 25 de Xullo, a travesía. Entón, supoño que cada administración terá a súa propia velocidade e o Concello de Carballiño pois, ten que tener tamén a súa. E hasta que isto se va arreglando, pois, non, pois, supoño que teremos que ir convivindo con as cosas desa maneira. O obxectivo é reducir a accidentalidade vial, sobre todo a que afecta aos colectivos máis vulnerables, peóns, ciclistas e motoristas, garantir a fluidez dos desprazamentos e reducir o impacto negativo da circulación de vehículos na calidade do aire das cidades.